Eu falo moito de soidade ética e había por aí un comentario onde dicía que hoxe se utiliza moito o de soidade ética como desde unha superioridade moral e é bastante certo isto. Hai unha forma de falar disto que quizáis define moito mellor, que é a soidade epistémica. Soidade epistémica sería esa túa sensación de non ter con quen compartir as inquedanzas, esas existenciais, humanistas, ideolóxicas incluso. Da soidade epistémica nacería a liberdade epistémica. A liberdade epistémica sería contraria a esa seguridade epistémica. E hoxe vemos moito como a xente fala desde a tese. Eu sei porque o lin, porque o dixo aquel experto, cousas deste tipo. Parece que estamos sempre apoiándonos, cousa que está moi ben, eu tamén o fago, pero é como un pensamento que está dentro do establecido. É como o método científico, pero levado máis aló, porque o noso pensamento e a nosa capacidade de cuestionar non hai un baremo, non hai unha vara de medir o pensamento correcto do que non é incorrecto. Daquela, que sería a liberdade epistémica? Sería a decisión túa de crer na túa capacidade de pensar fora do establecido, sí? É arriscarte a esa expulsión por saírte da norma. Iso sería o acto de liberdade. E aí entraría esa da sensación de soidade o risco de estar excluída, de estar fora, e que a soidade se materialice. E eu diría que sí que se materializa, e sí que pasa porque te exclúan, porque incluso se exerza sobre ti esa violencia simbólica de non nomearte, sí? Como de facerte desaparecer. E ese sería o momento no que atravesas ese medo humano. Pero exercerías a túa liberdade. A túa liberdade de mirar a realidade cos teus propios ollos e non cunha mirada que é a correcta, que se estableciu así. Confiar na complexidade humana, na complexidade social, na complexidade que é vivir, e confiar en que é complexa, en que non é sinxela, en que ninguén ten a verdade. Logo ti tampouco. E aquí estaría outra confianza, é confiar en que ignoras. Ti ignoras, mais queres saber. E aí entraría ese diálogo contigo, ese pensamento vivo que ti queres expresar. Expresalo para romper ca soidade, para que aparezan ou fiquen de par de ti as persoas que sí queren acompañarte, romper a túa soidade, decidindo precisamente ser libres. Libres de pensar, de cuestionar, de dubidar, sí? Valentes, non me gusta moito a palabra, pero valentes para dicir ignoro. Onte falaba eu con meu amigo Paulo, o seu primeiro poemario, que digo eu que me encanta, os últimos versos din algo así como sei, e di non sabes.
é un poemario que é o seu diálogo interno, non? Eres ti dicíndote a ti, eu sei, e dicíndote, non sabes. Esa recoñecer a túa ignorancia, mais convivir con ela, ser curiosas. E aquí sí que hai que ter un pouco ese espírito da crianza que quere aprender, que quere medrar. E nós, como persoas adultas, querer aprender e querer medrar, querer explorar o noso propio pensamento e colocalo aí, sí? Para atopar ese encontro con outras persoas que tamén desexan esa liberdade. E aquí, claro, tes que estar disposta a renunciar á validación, renunciar a que te inclúan, enfrontando esa exclusión, ese rexeitamento, este momento no que sabes que o teu pensamento é libre, mais o deixalo voar, o nomealo, moita xente vai desaparecer da túa vida e vai incluso tentar silenciarte. Diríamos que esa liberdade epistémica é unha actitude vital, que é humanista, que é existencialista e que é unha mostra de resistencia humana a todo o que se poida impoñer, e non aceptalo e non abrazalo sen antes cuestionalo, dubidar, deixalo que te atravese, máis que ao atravesarte tamén te mude, ou mudes ti esa idea, non? Esa idea que está aí, decidas ti mudala para ti. Isto é priorizarse. E é algo que non se pode, e que leva moita renuncia. Xa non é tanto a persoa que non che fala ou que intenta facerche esta exclusión correctiva, senón que hai espazos e lugares sociais aos que tes que renunciarte. Por iso é unha soidade elexida, mas non elexida desde o victimismo ou non desde esa parte, senón elexida desde o convencimento e desde a crenza en ti mesma como humana que pensa e que pode cuestionar ca mesma autoridade moral e ética ca calquera outra persoa. É vivir un pouco fora do establecido.